traballa hoxe o cociñeiro ou o perruqueiro? Moi bons días, familia. Que tal, como andamos? Mirade, vou coller por aquí un chisco deste Romeu ben chulo que, mira, sacou uns jarabullos, como dicía meu pai, uns jarabullos ben interesantes. Veña que vamos. Vamos a coller un par de ramiñas ben boas porque temos unha peza hoxe de peixe que ides flipar en cores. Bueno, que tal? Como vai todo? Un poquichiño de agua, espera un segundiño, limpamos isto. Eu estou increíblemente ben. Eu vou facer unha receita hoxe, ademais, que vos vai a encantar, pero unha receita un pouco diferente. É como unha versión dunha receita moi típica que xa fixemos no Estache Bo, que se pode facer con calquer peixe, vale? Creo que fixemos nós no seu momento rodaballo, vale? A donostiarra, pero hoxe facémolo con corvina e con un par de cousas diferentes, porque vamos facer unha mariñada primeiro desta corvina, pero agora falaremos un pouco deso. O de sempre, moitas grazas por estar aí, empezamos ca receita con pouquiños ingredientes, pero moi sabedores e que van facer unha cousa ben diferente o que tes ti na cabeza se pesa simplemente en donostiarra. Veña, imos por ali. Temos aquí auga, está medida, vale? Porque imos facer unha mariñada con auga e vinagre, nun 60 e 40. Agora falamos tamén deso. Temos por aquí un bo lomo de corvina. Maravilloso este peixe que cada vez está máis nas nosas peixerías e que temos que empregar porque de verdad que está moi rico, moi firme, en certas elaboracións vai moi ben. Típico dos ceviches de Perú. Por aquí, ese romeu que temos por aquí, eses chiles vermellos, temos un pouco de allo, algo de pemento en pó, temos unha boa amada de perexil, un chisco de limón e, por suposto, unhas patacas para acompañalo absolutamente todo. Pois veña, que empezamos collendo un chisquitiño de auga, nada máis, un chisco máis ou menos medido con aquelo que podíamos empregar tamén a que teñamos, pero porque nada, vamos infusionar o romeu. Un pouco de lume xa por aí e antes de nada, e por suposto, moi bons días, Lidia, que tal? Bons días, Iván. Como estás? Moi ben. Que de gris me ves hoxe? Gústame o gris. Eu son gris. No. Ui, vale. Dixo ela, para, encántame esta movida. Sí. Dixéchelo ti, Eu non eu. reivindico a mediocridade. Non, pero porque non creo que excelente sexas mediocre. Non creo que sexas mediocre. Gris a veces sí, mediocre non o creo. Para nada, ademais, creo que sexas mediocre. Un segundiño, déxame tapar isto que así ferve de contado. Que tal, como estás, entón? Moi ben. Ben. Sí, moi ben. Coñeces a mítica receita da donostiarra, dese peixe a donostiarra? Sí, que rico. Que cousa Rico. máis maravillosa, Bueno, a mí gústame como preparan o peixe no País Vasco de calquera xeito. Moi ben, ademais. Eu xa hai unha zona de Guetaria, por exemplo, onde hai aí un maravilloso Aitor, chamase un auténtico cociñeiro que era futbolista, unha cousa maravillosa, eu coñecino, simpatiquísimo, ademais, un saúdo desde aquí, Aitor, falaba que ele era futbolista, pero os seus pais teñen un restaurante. Pouco a pouco dixo, teño que deixar o fútbol porque non é o meu, non é que o meu, lesionábase, bueno, moitas cosas que pasa en outros deportes tamén. E colleu a Estela dos seus pais e seguiu facendo nunha brasería, facendo unha auténtica maravilla co peixe. Traballa todo, absolutamente todo á brasa. É verdade que agora chegou pois, un pouco para reivindicar tamén os postres, ten un novo compañeiro arxentino, pero, bueno, o restaurante é increíble, está metido ali no medio, pero no medio de Guetaria, e de verdade que vas polas calles ali en vez de un churrasco, o que van facendo é peixe á grella. É unha auténtica, de verdade, maravilla. As míticas besugueiras estas, non sei, ollomoleiras, que se diría tal, en galego. Vale, mira, o que temos nós por aí é un chisco de auga que temos fervendo. O que imos facer directamente, fervendo non, que vai a empezar agora, pero vamos a facer un pouquichiño unha infusión, vale, con ese romeu. Por que? Hoxe, en vez de facer ese típico pescado que terás ti na cachola e vos nas casas tamén teréis este peixe que é en plan ben fritido, ben plan, sobre todo ben rustrido nunha grella ou nunha tixola ou tamén no forno, coller unha boallada, uns chiles, temos todo polo de agora, por eso falo de donostiarra, e despois, cando aproveitando a graxa, cando está todo feito, botámoslle, mollamos con un pouco de vinagre, que temos vinagre, mira por onde vamos, e con ese allo e ese chile, o que tiñamos nos por casa, esa cayena, vale? Facemos unha remexida por riba de todo eso, volcamos outra vez e intentamos facer casi un pilpil, que é o que fan eles moi tal, que chaman os tres vuelcos, non? Que ali polo País Vasco, vale? O donostiarra directamente sería o chile e o allo, e os tres vuelcos é para darlle xa ese toque, aproveitar a graxa que cae do peixe con esa quecida dese aceite. Pois imos facer unha cousa ben parecida. Hoxe vai ser bastante espectacular a receita con ese aceite que imos facer de maneira totalmente diferente, pero sobre todo imos empezar con este peixe, vale? Este peixe, por que digo que imos empezar con este peixe? O primeiro que imos facer é unha mariñada e por eso preciso, mirade,
dunha boa fonte para meter este peixe aí. Vale, peixe totalmente desescamado, maravilloso, lomo para dicir de película, e o que imos facer é directamente metelo aquí. Vale, non vou empregar ni moito sal ni moita historia porque despois vou apuntear de sal porque vou facer como mini racións hoxe para empratar. Por lo tanto, o sal agora non é o que preciso. Pero sí que preciso que entendades un pouco o que imos facer. Isto vai quedar toda a noite, eu teño un preparado, vale? Non vos preocupedes, pero vai quedar toda a noite, vale? Mariñando xunto con ese vinagre e este auga, vale? Por lo tanto, cólleme, por favor, ese vinagre, imos collendo. Falábamos dun 60-40, vale? Pois intentade un pouco ter as cantidades. En vez de 60-40, vale, facemos 65... 60 de vinagre? Sí, non, ao revés. Ao revés, 60 de auga. Bueno, xa se ve, non? A ver, que non sei se a vas a botar toda aquí tamén. Sí, a ver, sí. Mira, é un poquichiño, sobre todo, porque isto vai empezar a cociñar. Pero é verdad que, cando falamos de cociñar, non ten nada que ver co lume. Outro día tamén falábamos un pouco dese peixe, xa temos máis ou menos claro como son esas cousas. E o que vou facer é apagar este lume, vale? Xa teño esa pequena infusión de romeu e o que teño que coller agora para enfriar rapidamente é un par de xeos. Así que, un segundiño, que vou coller agora ese par de xeos rapidamente e mirade. Mirade como vai a historia. Porque temos que enfriar ese auga. E por que temos que enfriar ese auga? Porque se non cocemos, e o que vai cocer hoxe, que non é cocer, que é cociñar, pero dunha maneira diferente, é o vinagre. Falábamos tamén un pouco da corvina, e que a xente dicía, a corvina cómese moito en Perú. Bueno, eu non fun. É un viaxe que teño o ceviche de corvina, o ceviche, tipiquísimo. Por qué? Porque dicíamos tamén que este peixe ten ese toque como moi duro, como prietiño. Entón, claro, cando ti vas a cortar, facer un pequeno sashimi, un corte dun peixe, que pode ser en tartar tamén, para despois cociñar, non vale, imaginade unha xarreta, un abadexo, perdón, que posa a xarreta é o pequeno, o abadexo é o pequeno, non vale, porque valer vale, non? Pero é un pouco brandillo demais. Sabes aquí que non se fai moito, porque non somos moi cevicheiros en Galicia, pero que hai un peixe que se consume, que é maravilloso nas nosas costas e que vale perfecto po ceviche? O sargo. O sargo de rocha, vale? É brutal para isto. Mirad o que fago eu. Teño un pouco de auga aí, vale? E vou rapidamente enfriar. Mirad esa cor que colleu. Parece unha tontería, non? Pero ten unha cor verde xa. Por que ten unha cor verde? Porque, evidentemente, vale, acabamos de meterlle un chisco de romeu. O que imos facer é enfriar rapidamente cunhas remexidas, vou metendo na mão, mira, xa está, xa non queima, imos facendo así, botolle un pouco máis desta, que é a que leva para aí, e vai para dentro tamén, mirade, xunto co xeo, non vos preocupedes. E agora, o noso remexo, para que eu teño máis ou menos calculado, é meter toda esta auguiña, que nada pase, aí che vai toda, e deixo unha pouquiña que é a que lle metín de máis, por aí, é a proporción máis ou menos exacta, sempre digo o mesmo. A ver, un pouquiño arriba, un churriño abaixo, non vai pasar nada. Pero non pasarnos co vinagre, neste caso, por que? Porque nun momento, se che pasas con vinagre, vaise cocer demais e vai chegar ata dentro. Entón, despois ímolo mirar, que a outra que teño xa mariñada de onte, vale? Imos a mirar que ten como un par de cores diferentes. Así que agora só me queda darlle un par de aromáticos máis, vale? Porque isto ten moita traza. Pélame salliño, veña, que ti bules ben con iso, eu teño isto por aquí. Imos empregar un allo que vou relar e imos empregar tamén a codia deste limonciño, que imos quitando así. Este aparello xa sabedes que moita xente me di onde o comprache. Pois non sei onde o comprei, compraron, pero aí non posto tal. Microplane, chámase, un rallador pequeno, vale? Mini rallador, para o queixo, para estas cousas é unha auténtica maravilla. Pero sobre todo, sabes que me pregunta, a xente que fai moita repostería. Porque lle mete codia de laranxa, de limón, claro, as masiñas e tal, e di, que é tan práctico. Vale, eso por aí. E agora, temos ese allo por aquí e facemos un pouco o mesmo. Vou sacando os tixoliños e pillo este allo e métolle tamén. Para que vaya facendo. Isto moitas veces poderíase facer tamén quentalo na auga. Podería, pero vai estar toda a noite. Entón, isto ten bastante potencia e vai perfectamente igual. Isto, témolo así, acabamos de meter toda esta marmelada e a mariñada só ten que estar o que vos dixen, dun día para outro, e témolo feito. Unha cousa importante tamén, que vou vos contar. Sabedes que outro día encántame o tema da fauna e da mariña e todo. Gústame ler un montón deso e ver documentais e tal. Estaba mirando unha historia cas corvinas, que hai como 6 ou 7 diferentes. Pero resulta que hai, xa hai en Galicia tamén, por certo, que eu xa pillei unha, eu,
vale? Estes cachiños que quedan así tal, e mira esta marmelada toda pa dentro, así. Pero, falando así o caso do que os estaba a dicir, resulta que hai unhas no Golfo de México, vale? Que fan semejante ruido para parearse, vale? Semejante cos músculos da vexiga, que parece, mira o que che vou contar agora, o que dicían, eu non me vou meter porque eu non as escoitei, pero parecíame incrível, que fai tanto ruido como un avión cando despega. Que dis? Sí, no mar. E que de feito, hai algún animal, algunha especie que está por algo cerca de que pode quedar xordo co ruido, que ensordece durante un rato, e sobre todo unha cousa que é interesantísima é que algo que eu intento... Eso non asustará as femias, porque a min, lonxe de atraerme, igual escapo, Pois parece que non, que queres que che diga? Parece que non, a natureza é así. Parece que funciona, pero escoita, non son un avión o despegar, senón que resulta que é a súa morte. Por qué? Porque os mariñeiros non precisan sonar. Cando están... Claro. Saben onde están, Claro. tiran de redes, mira, ademais que parece que hai unha auténtica animalada. Ollo, eso Darwin non pasou por aí. Home, porque se sabes Pois que non. tal... Non, en plan, non está ben pensado. Non está ben pensado, moi ben para aparearse, moi ben para pillar a femia ben bonita, a corviniña ben... Pero mira que pasou, se outro... Bueno, o sea, como o pavo real, igual que o pavo real van de todas as o súas mesmo. capacidades, pues mira que machos son, Vale, que fajo moito ruido. Pois tal cual, pero escoita, o pavo real seguramente nese momento tamén será máis visible se ten algún depredador. O que pasa é que non tira igual moito. Bueno, mirade, isto para aquí, agora sí que ten xa absolutamente todo. Ímolo poñer por esta parte. Agora ven unha parte tamén ben divertida. Vou pelar unhas patacas, xa verás. Porque hoxe as patacas vou nas facer o microondas. Ah, mira, pareceme ben. A ver, por qué? Que pasou? Porque moita xente ten medo de utilizar o microondas para cociñar. Bueno, pois me parece que non debería ser nada. A ver. Hai unha cousa, había unha frase que dicía Marie Curie, igual a digo mal seguramente. Bueno, entonces, era algo así como ven o meu equipo, non te preocupes. Que temos que coñecer máis para temer menos. Era algo así. Ben. O microondas, a ver, cada quen que teña na súa casa os electrodomésticos que queira, faltaría máis, Vale. Pero moitas veces, as veces non o temos porque pensamos que é algo que pode producir cancro, que pode deteriorar o valor nutricional dos alimentos. Falan mal das ondas, moito, sí. Das ondas, bueno, imos aclarar como funciona o microondas, se te parece. Non, interésame e interesa, recorda, sí, interésame, dime. O microondas ten un tipo de radiación non ionizante, é semellante ás ondas da radio, vale? Vale. Non é unha radiación ionizante como pode ser a dos rayos X, por exemplo. Veña. Non ten a capacidade de alterar as células. Perfecto. Vale? E ademais, esa radiación queda dentro no microondas, que dicir, non sai pa fora. Non sai pa fora, exactamente. Vale? Non altera a composición dos alimentos, o que fai é facer vibrar as moléculas de auga do alimento por contacto, quéntanse. Vale? Non perde valor nutricional, ao contrario. Ao revés. Claro, falamos moitas veces que todos aqueles métodos de cocción que teñan un tempo curto de cocción e mínimo contacto con auga preservan máis o valor nutricional. O microondas é case como unha cocción ao vapor. Totalmente de acordo, ademais. Non leva auga, son coccións moi curtas. Se sabes facela e contrólala, vai ver guai. De feito, hoxe xa fixamos algunha vez nun bol. E hoxe vou a facer en papel de forno. Para que a xente vexa tamén que se pode facer como unha papillota. O de aluminio no microondas non. Claro, ben, perfecto, unha papillota e tal. Mira unha cousa, aluminio non, pero unha culler sí que se pode poñer, Por exemplo, hai moitas veces que a xente di non sei se é todos os microondas porque non son, de verdad, que non son un tipo que controle de microondas, vale? Sí que son alguén que non lle ten medo ningún, pero sobre todo cando estou quentando pois un pouco de leite ou cualquier historia desas, meto unha culler para que queza máis rápido porque liro nunha parte, pero resulta que o meu microondas directamente xa pon a lenda, o dibuxiño cando abres de poñer unha culler aí. E non ten nada que ver a culler co papel de aluminio, por certo. Importante utilizar recipientes axeitados, como, por exemplo, recipientes de silicona. Si son de plástico, plástico apto para uso no microondas. Normalmente aparece xa un debuxo que especifica. Non todos os plásticos son aptos para microondas, vale? Evidentemente, non, pero eso máis é outra cousa que é verdad, porque ademais que pode pasar? Pode derreter, pode reventar todo e pode, sobre todo, sacar partículas nocivas. Pode haber transferencia de certas partículas do plástico, como bisfenol A, aos alimentos. O bisfenol A é un disruptor endocrino, quer decir que pode alterar o noso sistema endocrino. Exactamente, vale, cuidado con esos plásticos que estamos na época do plástico. Que tampouco queda ningún tipo de radiación nos alimentos. Isto é como se ti apagas unha lámpada, cando apagas non hai luz. Evidentemente, sí.
é que sei por onde vas, porque algunha vez escoitábase que se estabas cerca de tal, que unha radiación que che doía a cabeza, que era mal, que podía traer un pouco de tal, entonces un pouco estamos quitando ese medo porque xa está comprobado con estudos que eso non existe, vale? Incluso as asociacións que estudian contra o cancro, todo iso, xa teñen nas súas recomendacións falan da seguridade do microondas. Exactamente, vale. Que máis? Outra cousa que si pode pasar é que, claro, non quentan de forma uniforme, quentan máis as zonas onde hai máis auga. Por eso que ás veces é útil parar a cocción e remover, para que haxa quéntese de forma uniforme. Isto digo sobre todo por tema de seguridade alimentaria, que falamos moitas veces, por exemplo, de colectivos vulnerables, como embarazados ou así, que pode ver que certas zonas dese produto non cheguen a temperatura suficiente para matar as bacterias, que son os 70 graus. Vale. É único así, digamos, que temos que ter en conta. Bueno, pero digamos, malo. Hai que telo. Porque podemos queimarnos, non? Ou coller ou sacar as cousas do microondas. Pero pouco máis que iso. Pois tino e sobre todo un pouco de ollo e meterlle caña ao microondas, vale? Porque eu, por exemplo, hoxe vou facer unhas pataquiñas que desflipar, que cousa tan sinxela metida nese paquete e que cousa tan fácil de facer. En canto tempo fas as patacas? 12 minutiños, 13, depende, claro. Fervidas serían máis, é unha cocción máis curta. Sí, 12 minutiños van quedar. Despois, isto como sempre, o igual o teu micro é de 600 vatios e non é de 800 e precisa 3 minutos máis. Hai que pinchar un momento. Pero o que dicía ela, moito cuidado, xa o dixen eu algunha vez, vale? Tede cuidado cando facemos estas cousas, porque vou facer un paquetiño que vai guardar bastante ben o vapor, pero cando vas a abrir, vai tirar vapor para arriba, cuidado, non queimar, de tal. Vamos a empregar un platiño que teño por aquí, tamén para facer as cousas ben, este tipo de historias, vale? Xa verdes que cousa tan sinxela, vale? Levan un pouco de sal, despois, se temos que punter un pouco de sal tamén, cólleme o pemento en pó, porfa. Viña, imos facer unha cousa así ben sinxela. Despois imos puntear, por eso, vou poner por aquí imos puntear un pouco. Agora o que estou facendo é darlle unha remexida con aceite, para que teña aceite por todas partes, vale? Unha pataquiña normal e corrente e tal. E unha vez que temos isto, fago unha cousa así, vou lavar as mãos, veña. E vou facer unha cousa, mirade, veña. Entón, o que imos facer é unha cousa así de sinxela, vale? Vamos facer así, limpamos todo, e o paquete que non son... Eu creo que isto debería facer hasta ti. Vale, o empaquetado. Eu o que quero é facer que todas queden máis ou menos no seu sitio, vale? Así, que máis ou menos todas sexan tamén do mesmo tamaño, vale? E imos esparexar un pouquichiño dese pemento, mirade, unha filiña así. Vale, mándame parar se ves que non vai cerrar aquí, ainda cerra, verdad? Perfectamente, aí che vai, como que non? Mirade, así, paquetiño, que se vaya movendo, que se vaya metendo un pouco. Esta tamén vai ir, home, digo cho eu que che vai. Vale, entón, o que facemos é isto. Cólleme o pemento, por favor, aguántame aí un segundiño, eso é, metemos por aquí e facemos unha cousa tal que así. Vamos a explicar. Que pasa? Non leva auga, non leva tal, non se vai queimar o pemento, unha das cousas así maravillosas desta historia, interesantísima. Aí che vai, veña, perfecto. Facemos unha cousa así, collo isto por aquí, vou remexendo e imos facer, por favor, podes facer un paquetiño aí? A ver, sí, un paquetiño destes bonitos, porque como farías? A ver, como farías? Sí, rollo, así que ten que quedar perfectamente, aí está, vale. É que eu son malísimo facendo paquetes, e tendo unha compañeira aquí que fai paquetiños increíblemente ben, exactamente, é para o prato. Perfecto, vale, vou te axudar eu así, tamén, como é, ben, aí, Non sei como queres facer. Que va, así, eu quero facendo, mira, eu faría rollo, tacatá, para que non colla tal. Mira, directamente, pero isto tamén me vale. Claro. Vale, e agora, o que fago é isto, o sea que, non, vou facer así, porque isto xa sabía eu que iba a facer unha cousa. Eu son un remexeiro, Lidia, un remexeiro nos paquetes, pero xa verás. Aquí, agora sí. Vale. Entón, o que imos facer é, con esta historia, ben metidiña, vai po micro, así como vedes, eu non vou tocar, depois vamos tal cual está o paquete. E imos para ali. Así que agora, como vos dixen, imos meterlle 15 minutos, vale? 12, miramos despois, por si acaso, porque esta creo que entonces xa está co corte, en un chisquilichasqui, estamos aquí, veña. Veña que estamos xa acabando nesta artistada, porque agora estou me rindo solo, porque ti non sabes o que vou facer, non che dixen nada. E isto, estou facendo un pequeno experimento, xa verás, non é co peixe, xa verás, a ver o que sal daqui. O peixe non, porque isto mañana, o que non fixen nunca é a historia que vou facer agora, xa verás, ti tranquila. Veña, déxame, ábreme aí, porfa, axúdame con estes salliños, estas peladuras, veña, fora, para aí, témolo. Vou agora a facer unhas laminiñas ben chulas, con este allo, tranquilamente,
Moitas veces falamos dese xermen que ten por aí, non lle pasa absolutamente nada, eso es que está grelando, como di miña nai, vale? Está sacando unos fillos. Perfecto, eso aí estamos. Por certo, tamén das corvinas que non como ora, eu teño, se vexo os documentais, ora teño que dicir cousas que sei, non? Entón, hai unha cousa que teñen na cabeza, un oso. Hai xente que ten moitas crenzas e tal, que eu respeto perfectamente, que di que ten como unha forma de virxe, non? Pero chamanlle otolito. Otolito. Vale, pensáis para que? Decía, eu pensaba que era co que facían o ruido, porque como non oso, escoitara por outro lado, pero era xuntei, non ten nada que ver. As outras, as do Golfo de México, facían o ruido ese espantoso ca vexiga, e o otolito é unha cousa como martillo ou yunque que temos aí no oído, era para orientarse, para ter equilibrio na auga. Nunca pensei que un peixe precisase de equilibrio. Non, me pensei, estes flotan increíble, pero sí, home, claro. Eu penso que máis que os que estamos na Terra, non? Pois non sei, eu digo, como nadan tan ben, eso non precisan equilibrio. Mirade, isto, aquí, para aquí, tal cual. Veña, que vayan bailando un chisquitiño. Vounos quitar de contado. Preciso que o aceite este ben quente, vale? Entón, estamos aquí rapidamente meténdolle esa lumiada e agora ven unha cousa maravillosa. Mira, veña, eses alliños que se vayan xa confeitando para aquí, a ver, un refrigerancho grande, Quero que se me douren, que teñen ese toqueciño, pero que non se me pasen, senón o allo sempre ten ese rustriño que non nos gusta, pero así quedan perfectos, vale? Ese aceite, como vos dixen, ben quentiño. Vou facer agora exactamente o mesmo, mirade, por aquí, xa verás, con eses chiles, vale, un par deles, con sementes e con todo, mira, así. Unha chascadiña así, perfecta. Isto vai ter demo, lume. Déixame que eso non se tira nada aquí. E facemos... Mira, isto non, isto vou non meter en seco. A ver que pasa. Se non igual o aceite, pasasnos de listo. Vale? Isto apagadiño agora. Témolo super quente. E agora rapidamente, mira o que vou facer. Ollo. Ollo. Espera, fago así, para poñerme ben listo, nese lado. Cólleme a tábua, porfa. Ven a maxia. Ten isto para un ladiño. Ven a maxia. Temos isto sequiño, que isto tamén é importante, vale? Mirade como foi cocendo, de verdade, isto coce. O vinagre, isto está do día anterior. Deixadme lavar as maus que teño un pouco desa pel por aí. E antes dicíavos o tema das cores, si ou non, vale? E imos facer o seguinte, vale? Isto agora podemos traballalo desta maneira, por exemplo, vale? Así. E ides ver un pouco o que vos decía, a ver se son capaz, compañeiros, de que podades ver un pouco os cachiños que imos facer desta historia. Vale, mira este cacho como sal. Vemos por aí como está cocido por unha parte, por outra parte ainda está no seu son rosadinho. Veña, perfecto. Estes cachiños, por exemplo, mira que cachiños tan bonitos. Imos collendo así. E imos collendo e facendo como un pequeno sashimi, pero dos bos, dos xenerosos, como todo no está chebo. E algún dirá, non como eso, nin de coña. Bueno, máis pa min. Ti estás pensando, isto vai para min, non? Vale, ti eres das miñas. Pero mira a maravilla que imos facer agora. Isto quero que o vexa a xente porque vai ser unha auténtica gozada. Fíxeno, nunca ca corvina, vale? Eu nunca ca corvina. Pero agora chega, que a veces temos implementos na casa e dicimos, e que facemos, e como facemos, e como non facemos. Primeiro, isto que é amornou. Vale, mira. Ai, cheva. Temos aí unha remexida, vamos a ver se está... E sen manchar nada, E sen manchar, vale, pode estar, a ver. Toco, mau, mirade. Sí, señoritos. Sí, señoritos, queima. Sí, señoritos. Están boas. Vale, perfecto. E agora, o que imos facer é o seguinte. Mirade, temos este aceite quente, vale? Metemos outra vez unha rustrida rápida para que este ben quentiño, Por qué? Porque acabamos de fritir agora o peixe. E vou no fritir aquí. Bum. Vas a regalo. Vale, exactamente. Vale, vou coller estes cachiños, vale, que estaban aquí ben colocadiños, ben nacarados, que hai preciosidade de cor. Por favor, compañeros, mirade isto. Como está nese punto tan maravilloso. Estes cachiños van a ser como os bocados, que vou tamén poñer en riba das patacas. Entón vai ser como un bocadiño tan espectacular. Déxame coller este, para que a xente vexa todo no seu sitio. Mira.
Vale. Que non teña esta bandexa estupenda, que Sí. é maravillosa, o mellor cun coador, valería? Coador váleche. Ou unha vaporeira. Vaporeira, algo que sexa metálico, cosas que máis che podo dicir. Tes unha do forno, con cachos máis grandes, sí. unha, sabes, a Sí, mítica sí, sí. rejilla tal, tamén che valería. Déixame un poquinho máis dese chiliño. Vale, xa dimos outro punto a ese aceite, e agora, isto nas películas pasa, pero tamén pasa no está chebo. Na casa, flipade ca historia que vai pasar agora. E aquí en riba, tamén, collemos unha culleriña. Poderíamos regar, pero creo que vexades todo, vale? Tal cual é, tal cual se monta. Eu isto apago, mirade, collo, que non teña tal, e mirade isto. Eso. Aí, este cachiño, por favor, mira. Aí está. Non vai saltar, a dilatación fai así os ruidos porque está incluso abraiada. Isto que estamos a facer agora, con este aceitiño de allo, é acabar de fritir. Mirade, se puñéramos un pouco as escamas, que isto tamén é unha preparación que se facía cas escamas noutros sitios, as escamas póñense de punta. Sí. Suflan como os flocos de millo, exactamente igual. Vale, ese aceite que está a caer aí, ímolo aproveitar. Vale, por eso temos esta gastronón que se lle chama, ímolo aproveitar para despois tamén regar as patacas. Mirade isto. Veña, estes primeiros xa os vimos, vale? Unha máis por aquí. Mira. Que temos que seguir facendo porque hoxe hai moita xente a comer aquí. Vale, mirade. Agora o que temos que tratar, pero o que quero é que vexades perfectamente como queda, sen queimarme, como queda na caradiño. Vente pa aquí, mirade. Esa cor que non tiña antes, que ora está máis tal, e que ten outra cor por aquí, ese peixe está perfectamente cociñado. Agora, o que temos que facer é ir empratando nesa pataquiña, vale? Un alliño por riba, metemos cousa bonita nun pratiño, un pouco de perexil e pescado a donostiarra do está chebo. Chisquilichasqui, estamos aquí. Hoxe cociñamos corvina mariñada a donostiarra. Comezamos poñendo un chisco de auga ao lume para infusionar unhas ramiñas de romeu. Ao mesmo tempo que metemos o lombo de corvina nunha fonte ben grande para engadirlle unha solución a unha porcentaxe de 40-60 de vinagre e auga, xunto coa infusión arrefriada cun par de xeos, reladura de limón e un dente de allo para mariñar na neveira dun día para outro. Mentres, pelamos e cortamos as patacas para envolver en papel de forno cun chisco de aceite, sal e pemento doce, cociñando no microondas uns 12 minutos. Por outra banda, poñemos aceite ao lume cun par de dentes de allo laminados para dourar e botar por riba da corvina cortada en anacos, xunto cuns chiles vermellos, empratando coas patacas, perexil picado e a papar! Vamos, home! Agora sí, home, muller, para todos que estades na casa. Mirade que cousa tan bonita, Para mí, seguro. Ai, como vai comer xa. Escoitade, unha corvina que ben podría ser un róbalo, calquer cousa, é feita con esa mariñada que ten ese vinagre e despois ese aceite por riba, que dáse che toque a esa donostiarra impresionante. Unha pataca feita no microondas, cun pouco de pemento en pó. E temos o petisco de corvina do está chebo. Aburiño! Que está bo, Maravilla.